Pois imos ao chollo, que temos ademais moito chollo pendente aquí coas consultas, dúbidas da audiencia da tarde para este tempo de Nusca Chousa. Abrimos de par en par as portas da nosa hortiña para que non queden dúbidas sobre calquera cuestión que teña que ver con ese mundo vegetal que ela domina as mil maravillas. Hola, Nusca, que tal? Hola, que tal? Moi boa tarde. Bueno, do que sempre se aprende algo novo, porque este é un mundo vivo, como os vegetais vivos. Sí. Hasta eu aprendo sempre cousas novas cando me preguntan algo que non me cuestionaría eu, porque ao mellor non teño ao mellor ese tipo de planta ou así. Digo, que curioso, pois mira ti, eu tamén estou aquí para aprender. Pero estás palpando, descubrindo que a xente ten moito interese, Moitísimo, moitísimo máis. De feito, hasta fai pouco pensaba, como pensa moita xente que di non, ahora os xóvenes non lle gusta cultivar, non lle gusta. É mentira. Sí, que lle gusta, teñen interese. Atractivo, verdade? Sí, porque hai como outra forma de achegarnos ao mundo da horta. Eu creo que tamén esa concienciación pola alimentación, tamén por volver á natureza. Entón é unha forma de achegarse un pouco distinta, pero ao final as mesmas raíces. E despois é a maneira de descubrir unha forma de estar contigo misma en conexión, en silencio, o sea, unha maneira de facer unha terapia zen, desta de relax total profundo, é estar na horta. É increíble o ben que senta. A miña casa xa chegou a flor de Pascua. Ajá. Seguín os teus consellos de momento, primeira semana resistindo. Resistindo, non apoñamos ao calor, porque... Non, nin calor, nin moita auga, nin moita luz, non? Bueno, a ver, luz moita, pero non directa do sol. Ajá, vale. Entón, pero bueno. Moi ben. Pois a ver se este ano prolonga a vida hasta o seguinte, polo menos. Sí, hombre, eu espero que sí. Sí, un tempo que sí. Bueno, imos con oso, que temos moitas preguntas por aí, Iago. Mira, ia empezar con outra consultiña que tiña de antes, pero prefiro darlle saída a esta, que tiñamos de Mari, que nos preguntaba por iso, polos cuidados que require unha flor de Pascua. Entón, como xa estamos comentando, pois mira, para comentarlo xa. Dios, que rápido anda aí, Iago, facendo... A memoria funcionou moi ben hoxe, Bueno, pois como lle estaba dicindo aquí a Antón, faille falta moita luz, pero indirecta, o sea, non luz directa de sol nas follas porque lles queima, o sea, que evitar a luz do sol. O sustrato, cando nos chega a casa, todos nos damos conta de que está seco, pero que casi é así como está millor, porque as súas raíces non soportan para nada o encharcamento. É o primeiro que facemos á casa, pensamos, ai, miña prove que se detén, a miña casa ninguén pasta sede, entonces, chas, o peor de todo, esa práctica malísima para calquera planta, que é de poñerlle un platiño debaixo, para que teña sempre agua a disposición, que beba cando, eso é malísimo para este tipo de planta. Normalmente o sustrato que traen xa é como unha fibra de coco, se é unha fibra que xa é seca porque ten que estar seca. Se te das conta, non é unha terra nunca compacta, nin dura, nin moi limosa, non? Entón, é como mellor vai a estar. Cando estea seco de todo o sustrato, podemos lle meter incluso as raíces por inmersión, pero deixalas secar ben, e nunca poñerlle un plato debaixo para aguantarlle da agua. E botarlle así pinguiñas de auga as follas? Sí, eso é moi bo, porque mira, é un tipo de planta que lle gusta a humedad. Incluso podes levala, por exemplo, para o baño mentras te das a ducha, porque esa humedad que se forma ese vaho xa lle chegaría. Non metela comigo na ducha, pero... Non, porque creo que o champú non lle vai moi ben. Non lle vai moi ben. Non necesita o champú de pelo rizado. Referíame a que estuvera ao mellor na zona, no ambiente ese húmedo. Que vaya a sauna, non? A planta. Sí. É un tipo de mantela como húmeda nas follas. Senón un pouquiño de... como se dice? Un flusís, sí. Que lle ven ben. Sabes que pasa? Que cando a traemos do sitio na que a teñen ben posta e preparada para que estea fermosísima, ao chegar á casa temoslle un ambiente seco e moi quente, porque no inverno na nosa casa suele facer máis calor do que a planta precisa. E a planta está ben entre 15 e 18 grados, sin chegar a ter calor. E nas casas, entón, hai que buscar unha zona que sea fresquiña, pero que non estea á sombra, que non estea no escuro. Olvidarse de botarlle fertilizantes, non lle fan falta, e menos agora mesmo, porque a flor de Pascua, realmente a flor é un pequeno botón floral chiquitín que ten no medio das follas rojas. A folla roja non é flor, que moita xente pensa que é iso flor, e simplemente é un atractivo cando unha planta ten a flor tan chiquitina que non ten poder ningún de atracción, nin oloroso, nin vistoso para os insectos, o que fai é colorear
as follas inmediatas máis cerca da folla. Iso fan moitas plantas. E a flor de Pascua é unha delas. Entón, a flor é tan chiquitina que non ten atrayente. Por iso se pon bonita e roja agora no inverno. E cando acabe o seu repouso, pero alá estou falando de ao mellor en marzo ou así, cando acabe a floración de todo, en febreiro, por exemplo, sí que a podemos fertilizar. E ter cuidado co exceso de nitrógeno, porque senón despois vai a botar moita folla verde e non vai a ser capaz de poñela en rojo. E a todo isto, como curiosidade, para que unha planta de Pascua estea roja, necesita mínimo 12 horas de sombra total. É o que pasa nas casas moitas veces, que pola noite sempre hai algunha luz que lle dá claridade. E hai moita xente que incluso lle pon unha caixa encima para ofrecerlle esas 12 horas ou 15 de oscuridade total para manterse roja brillante. O sea que se che dura hasta o ano que ven, alá en setiembre, conta que 12 horas ao día ten que ter oscura, caixa por riba. Vale, que boa idea. Bueno, a ver, espero que... Pódense facer esquejes, o sea que é moi fácil de esquejar tamén, cando que iramos podar, alá en marzo, fai esquejes metendo os tallos en agua. É dicir, que poñela ao lado da árbore de Nadal non é boa idea, claro, porque vai a ter a luz toda a noite. Se está encendido constantemente a árbore, non? Vale. E normalmente é iso o que falla, a temperatura, que temos un ambiente demasiado seco para ela e que lle temos demasiada contaminación lumínica. Pois veña, que nos duren as flores de Pascua dun ano para outro. Mais, É a terceira vez que, está o ointe dinos que é a primeira vez que intenta plantar a espinaca tetragónica e ao principio consigo recoller follas grandes, pero chega un momento en que son todas pequeniñas. Non sei se o problema é a maneira que teño de colleitar ou que estou facendo algo mal no seu abono. É mellor cortar a rama enteira ou mellor por follas. E como podo mellorar a colleita? Este é un 4 en 1. Catro cuestións, a ver se me acordo de todas, ti vai-me repasando. Veña, vou a intentar axudar. Mira, que non lle dea flores, o sea, que é unha planta que se dá super ben, por certo, non é tetragónica, é tetragonia, acabado en tetragonia. Pode ser que donde a plante teña algunha enfermedade no chan, nese sustrato. Pode ser, o mellor, pois é un tipo de hongo que se chama fitofora, que non deixa que crezan as raíces. Pode ser, se é que sempre planta a planta no mesmo sitio e non lle vai ben, porque é unha planta que de verdad medra sin problemas. O sea, se non lle pasa isto, posiblemente sea este hongo. E pode ser porque o sitio no que a planta ten un exceso de riego, está sempre encharcada, que iso é malo para todas as plantas, a non ser que sexan acuáticas. Que teña un mal drenaje, que a mellor a teña nunha maceta ou así, que teña un mal drenaje. Entón, iso hai o que corregir. A próxima vez que a plante ou que desenterresa, que lle meta polo menos gravilla. Eu sei que hai outra cousa que está moi de moda, ademais, que se chama arcilla expandida, que é como un tipo de unha pedra volcánica que está expandida, precisamente, e o que fai é proporcionar humedade, pero non deixar que encharque a terra. Pero tamén nos vale un puñado de gravilla da normal, da que temos na casa da obra ou así, porque o que queremos buscar é que non compacte o chan e que non estea sempre mollado. Vale. Ou tamén pode ser porque lle botaron compost mal madurado e foi con patógenos. Entón, non sei cal foi o problema, pero vou dar posibles solucións. Se tuver este hongo, se se dá conta de que todas as plantas que planta máis ou menos aí alrededor non lle vai ben ninguna, posiblemente teña este hongo, temos un hongo antagonista que vai a atacar ya ese hongo, que se chama tricoderma. A tricoderma é un tipo de hongo que lle ataca, digamos que se come, que fagocita os hongos patógenos, os malos en este caso, protege as raíces. Sempre moi bo para botarlle, por exemplo, cando facemos un sementeiro, ou neste caso, cando é tan evidente que as raíces non van ben. Eso, que mellore o sitio no que a ten plantada, por se o encharcamento é o problema. E despois, que intente alternar cultivos. Sempre hai que alternar cultivos. Se lle comemos a folla, o próximo cultivo, que non sei o que lle comase a folla, por exemplo, unha cebola. Se ora, ti imagínate, non entendes nada de familias de plantas, está ben, pero ti pensa sempre así. Se o que comestes a última vez foi a raíz,
E foi unha zanahoria, unha cebola, un allo. O próximo que plantes para facer rotación de cultivo, que non sea tamén raíz. Non plantes un puerro donde tiñas unha cebola. Entonces planta, pois, algo de folla, pois un repolo, entón estás facendo algo de rotación. E iso xa... Claro, porque non desgastan igual a terra. Unha que non desgastan a terra e outra que non teñen enfermedades compatibles. Entón, ti rompes o ciclo dos hongos ou dos virus ou das bacterias, porque se sempre plantas, imagínate, sempre plantas a mesma familia de planta, e non sabes de familias, non? Que tampouco non hai que sabelo todo. Pero sempre tes a mesma enfermedade ali. Pero xa porque é perpetua. Ti quitas unha planta, plantas e outra que é da mesma familia, e a enfermedade continúa. Pero se rompes o ciclo plantando unha planta que ese hongo non se alimenta dela, pois entón estáse rompendo o ciclo do hongo e maduras, o sea, sanas a terra sin ter que botarlle nada, simplemente deixando a descansar e plantándolle outro tipo de plantas que non favorezan a continuidade dese fungo nese mesmo sitio. Eu non sei se me liei, porque tendo a liar, pero... Vale, pois entón... entón, eso, alternar... Raíces onde había follas, follas onde había raíces, por así dicilo. E frutos, por exemplo, e vainas, o sea, as 4 familias de plantas, pero un día falamos delas, se queredes, serían 4 cousas. Unhas sementes, que serían, que te imaginas? Chícharos, fabas, lentellas, xudías, o sea, que comemos deso? As sementes? Entón, eso é unha familia de plantas, non? Despois, as follas serían, pois, eso, lechugas, repolos, acelgas, outra familia. Raíces, pois, zanorias, cebolas, tal, bueno, máis ou menos sí. Entón, a rotación é moi importante, damoslle tempo á terra a sanarse ela sola, e iso é genial. E despois, aconsellolle que no verán que faga unha solarización, o sea, que simplemente poñendo un plástico negro, tapando con pedras, en pleno verán, polo menos un par de meses, o calor que crea aí vai a matar ese hongo. O sea, non vai a poder plantar ese ano en ese cacho, pero vai a sanar. E despois creo que tamén me preguntaba como era mellor recoller as follas. Por rama si inteira? Por folla ou por rama inteira. Eso a planta dálle exactamente igual, porque é tan buena a proviña que non se queixa de nada. Ti podes, se é máis chiquitina, quitarlle só as follas e deixar que os brazos sigan facendo como lianas diferentes, ou se está demasiado abundante e frondosa, podes quitar os brazos para despois de pinicar as follas á parte, non? Entón, é máis unha lesión túa que favorecer ou non favorecer a planta. É máis un cambio de look da planta. Sí, sí, é favorecer, por exemplo, se está demasiado frondosa, pois é mellor quitarlle os brazos para que haga como máis corriente de aire, estea máis exposta ao sol, non? E se é chiquitina, pois mellor quítalle as follas para que siga crecendo. É así. Pois, unha vez dada a satisfacción a esta consulta, imos por máis. Lembramos tamén o número de WhatsApp que non o dixemos. Sí, que hoxe, por exemplo, chega o xoves e sempre van chegando mensaxes ao longo da semana, pero o xoves chegan aí algunha que outra máis, pois que saibades que podedes enviárnoslas cando queirades, nese teléfono no 627-751-962, como fixo esta ointe. Boas Nusca, vou poñer tomatiño verde mexicano, pero como tamén teño fisalis peruviana, esta dixena... Sí, peruviana, perfecto. E comparten xénero, preguntábame se hibridan entre elas. Cale a túa experiencia con ambos fisalis? Graciñas e moitos saúdos para ti e Lolo. Oi, que guai, moitísimas gracias. Bueno, eu que teño que volver a repetir que me encanta que a xente mande... Para mí son mostras de cariño, cada consulta que mandan para mí que é unha mostra de cariño e de apoio. Non sei, a min a estar aquí... Eu encantada de poder axudar, o sea, porque a mí salme da alma de poder axudar. Mira, voulle a dicir que pode plantar con total tranquilidade tomatillo e fisalis sin ter incluso nin que marcar unha distancia entre eles, porque explícollos. O cruce, o sea, espontáneo así, ao aire libre, é casi imposible. O sea, pode ser que a polinización forzada en un laboratorio que sexa posible, pero o aire libre así porque sí, é casi imposible, por non dicir imposible de todo ao 100%. Porque, mira, son do mesmo género, é verdade, son fisalis, é un género, pero son de diferentes especies. Unha é fisalis peruviana, hai moitas maneiras de lle chamar, que é o alquequenje.
que é o que lle chamamos oficiales naranja de comer, que é o que se comercializa máis aquí agora, que é máis común velo, que é color naranja, é como unha frutilla entre ácida e tal, sabemos, non? Mais ou menos cal é, vale. E a outra é oficiales isocarpa, que ese é o que é o tomatillo verde mexicano. É verdad que son do mismo género, que son oficiales, pero é que son totalmente diferentes. Mira, para entender isto, fixen o símil con cans e gatos. Por exemplo, non? O sea, comparten reino e comparten clase porque son mamíferos. Un can e un gato son da mesma clase, son mamíferos, pero son de diferente especie. O sea, un é de Felis, da especie Felis, e outro é da especie Canis. Eso de gato can só existe nos dibujos animados da televisión de Galicia, que non son especies que se crucen entre sí. O sea, que en laboratorio a mellor sería posible, pois non sei, pero así, porque si espontaneamente que non. Entón, que eu teños na miña horta os dous desde fai moitos anos, non hai problema ningún, o sea, que estea totalmente tranquila esta persona que mandou a consulta. Mira que didáctica o Xenusca, que sempre é, sí. Pero xe empregaches aí unhas metáforas. Sabes por qué? Porque é moi difícil, o sea, o que é a columna de género, especie, familia, eso é complicado de entender. Entón, claro, unha pregunta así, se non pos unha metáfora para entendelo, non? Como dos mamíferos, todos son mamíferos, pero é difícil entender, joder, se son os dous fisalis, como non se van a cruzar, que son da mesma familia? Non son da mesma familia, son, o sea, do mesmo género, pero como son especies diferentes non polinizan, non cruzan. Genial, encantada de axudar. Imos a pola seguinte? Veña, por aquí un fiel seguidor de Chousa, dinos. Yo, que guai! Dende Asturias. Si un día tenemos que falar das denominacións a Nusca, Sí, por favor. Nusca, bueno, teña anotadas ali algunhas. Sí, pois un día entrevista completa de denominacións de Chusca Chousa. Pasa como cando as velutinas que tiñan uns nomes máis curiosos. Imos ter que cambiar o nome da sección, en vez de na horta... Na Chusca, na Chousela. Bueno, pois dende Asturias escríbenos este seguidor, di que lle gustaría preguntarche se hai algún truco oculto para a obtención de sementes viables de berenxenas. Leva varios anos perdendo variedades moi interesantes por non realizar ben o proceso e non sabe onde está o fallo. Que conste que é a única solanácea que se lle resiste. Sí, claro. É moi normal, é moi comprensible, porque, mira, é das máis complicadas, aínda que sexa solanácea, mira, volvemos a falar da mesma familia de especie diferente. É verdad que a berenjena é a máis complicada de obter unha semente viable, pero vou intentar axudar a darlle todos os pasos. Mira, primeiro, hai que escoller un fruto tardío. Un tomate pode escoller calquera tomate, ainda que estea verde, se madura na casa, as sementes van a ser viables, non ten problema ningún, non é o mesmo caso da berenjena. Tens que escoller un fruto tardío, con isto refírome a que os primeiros frutos que dá a berenjena, que son, pois, tempranos, non sei, de onde dixo, non sei se dixo... De Asturias? No, de Asturias, pois non tería problema tanto co clima, e posiblemente esta persona se empece a plantar berenjenas ao mellor en marzo ou en abril, sin problema, porque en Asturias, ao ladiño do mar, non temos heladas, non? Como no interior. Entón, as primeiras berenjenas poden vir ao mellor xa en julio. Esas berenjenas non son viables porque maduraron sin o calor necesario para que as sementes de dentro sean viables. O sea, unha semente viable, o primeiro que ten que ter en conta é que a berenjena na que maduraron tivo que ter polo menos uns 30 grados, 25-30 grados, durante polo menos o mes de maduración, o mes completo. O sea, por eso lle digo que escolla un fruto tardío, o que queda en setiembre. Ese estuvo guai, porque xa estuvo en julio, en agosto, aí madurando con unha boa temperatura. Despois, ten que esperar na planta a que cambie de color a berenjena, porque, como dixo, non, un tomate ou un pimento, ti casi o podes coller verde que madura na planta e as sementes van a ser viables. A berenjena non é así. A berenjena ten que madurar na planta e cambiar de color. Sabes as berenjenas que son moradas, as típicas, as normales, de as de toda a vida? Esas chegan a quedar casi amarillas, de tan maduras que están. Se é a berenjena blanca, tamén ten que virar, pero amarillo canario, color amarillo canario, cambia de color na planta. E se son as ralladas, ten que volverse casi castaña
de casi pensar que está mala, porque aí é cando está boa que ten as sementes maduras. Porque a planta da berenjena envíalle unhas señales ás sementes para que non germinen nunca dentro, e o que fai é mantelas como inactivas. Se ti llas quitas inmaduras, non son viables, non lle van a ir arriba, non? E despois outra cousa, que cando, hai variedades que son híbridas, que non van a ser viables aínda que as deixe todo isto que lle estou dicindo. Se é unha variedade que é híbrida, ao mellor non lle vai a dar frutos, ou non vai a facer sementes que sean viables para poder germinar, ou simplemente, se lle germinan, non vai a dar fruto. E posiblemente non dé o mesmo fruto que a nai, porque cando estamos falando de un híbrido, o híbrido está feito especialmente pois ou para soportar algún tipo de hongo ou para soportar enfermedades ou o que sea. Pero cando nós sacamos a semente xa non é o mismo, xa é como unha segunda generación ou unha terceira generación, xa pasamos do F1, ao F2, ao F3, falamos de familias que rompemos como o noso ciclo. Entón, pois nada, recomendacións, que non colla os frutos prematuramente, que os deixe madurar na planta, que teñan calor suficiente, con dicirche que os colla en setembro ou en outubro da planta, e suerte, moita suerte, e paciencia. Sorte e paciencia, que non falten, neste mundo no que nos movemos, especialmente cando falamos destes seres vivos. Oes, volvemos a semana que ven? Volvemos a semana que ven, xa acabamos. Sí, porque mira, xa chegamos a 6:30, que foi visto non visto isto. Lembramos unha vez máis o número de WhatsApp, o 627-751-962. Pois ata a semana que ven. Hasta a semana que ven, aquí estaremos, un biquiño. Chao.